Por que estamos como estamos? O agravio á sociedade galega en 5 exemplos. Os concellos galegos reciben do Estado 50 euros menos por habitante que os municipios españois. A propia FEGAMP está a denunciar este grave trato discriminatorio que fixo que os nosos concellos, entre 2004 e 2014, recibisen 1.400 millóns de euros menos dos que lles correspondía. Somos un país produtor de enerxía eléctrica e exportamos ao Estado 40% de enerxía que producimos. A pesar diso, un usuario galego paga a mesma factura que un madrileño e non vemos compensado o impacto dos parques eólicos e centrais hidroeléctricas. Contarmos cunha tarifa eléctrica galega representaría un aforro dun 30% para as familias e para as empresas galegas. Pero Feijóo, por motivos ideolóxicos, négase a que poidamos aproveitar esta posibilidade. A pensión media galega é 140 euros máis baixa que a española. Temos as segundas pensións máis baixas do Estado español, despois de Extremadura. A AP9. En Galiza soportamos unha das autoestradas máis caras do Estado, a AP9, con peaxes abusivas e pésimo servizo. É máis caro ir de Ferrol a Vigo que ir de Ferrol a Madrid. O escarnio continúa co desprezo do Estado ao Parlamento galego. O goberno español rescata con diñeiro público 8 autopistas madrileñas, pero negase a transferencia da AP9 a Galicia. O AVE. Despois de anos de retraso, o tramo galego só vai ter un 34% de dobre vía. En 2017 padecemos un mapa ferroviario con vías de terceira que nin sequera conecta o conxunto do noso territorio. Pola súa parte, a autovía Lugo-Santiago vai bater un récord de tardanza. Leva 30 anos en construción, a pesar de non superar os 100 kilómetros. Mentres territorios como País Vasco teñen un modelo propio, o cupo, que os favorece e lles permite planificar as súas políticas, Galiza leva perdidos co actual modelo uns 9.000 millóns de euros desde 2009. O BNG ven propoñendo en solitario desde hai anos un modelo diferente que permite ao goberno galego xestionar e decidir as súas prioridades. En resumo, orzamentos, financiamento, pensións, infraestruturas, enerxía. En todos os temas relevantes, o Estado trata a Galiza como un país de segunda división. E a situación empeora. Feijóo négase a aplicar medidas que serían claramente positivas para a economía e a sociedade galega. É o momento de levar adiante unha axenda galega de grandes temas que permita poñer en marcha un novo modelo de país, con propostas serias e solventes para crear emprego, garantir oportunidades e devolver a confianza á nosa sociedade. Poñamos fin ao agravio. Galiza precisa outro rumbo.